Boas noites, amigas, amigos, Ferrol. Esta cousa complicada. Decían acordáisvos, nos anos 80, esa serie da Galega, cando a Galega funcionaba como instrumento de normalización da nosa lingua, aquela serie que se chamaba Magnum. Entón Magnum sempre tiña as cousas ali con Higgins, e cando Higgins lle facía unha falcatruada, Magnum dicíalle: Higgins, fixéchelo de novo. Hoxe vimos unha comparecencia en plasma. Pensei que era imposible, non, fixérono de novo. Hai cousas que de tanta vergoña que dan, parece mentira que podan volver a ser repetidas. E, sin embargo, volvemos a saber repetidas. Porque hai xente que non ten vergoña, e como son sin vergoñas, volven a facelas unha e outra vez, hasta que alguén lles para os pés. E por iso estamos aquí, para pararlles os pés. Comezo cun agradecemento moi grande a todas as compañeras e os compañeiros que conforman a candidatura da Marea deste proxecto colectivo, que é unha ilusión compartida, que é unha fortaleza, e que quere ser un ánimo, que quere ser a viabilidade de que é posible unha política que non seña de plasma, a viabilidade dunha política tangible, a viabilidade dunha política real. Non queremos plasma, queremos realidade, queremos poder tocar, sentir, queremos que a transparencia inunde todo, que a auga seña cristalina e que non seña turbia, como a que nos querían dar aquí antes de que Jorge Suárez chegase ao goberno de Ferrol. Algo que non volverá a pasar nunca máis. Hoxe vimos como nun escenario no que a Rita Barberá lle buscaban as cóxegas, tuvo que soltar, dixeron, ai, non, aí vai o carné do Partido Popular. E todos, oh, que ben, como lle honra. Feijóo, queres honra? Pídelle a Baltar que solte o carné do Partido Popular. Retrátate fronte a un acosador sexual. Retrátate a fronte do teu partido, retrátate e vota do Partido Popular a unha persoa da que todos podemos escoitar como pedía favores sexuais a cambio dun enchufe na Diputación Provincial de Ourense. Retrátate. E estaremos esperando para aplaudirte. Lamentablemente, no debate do luns, vimos que non solamente non se retratou, sino que evitou citar a palabra Baltar como palabra maldita. É a maldición de Feijóo que solamente se pode coaligar con xente como Baltar. E fronte a iso, un proxecto de honestidade, un proxecto de decencia, un proxecto de dignidade para a política. Unha política que é compromiso, dar o paso adiante. Foi moi fácil comprometerme. Dunha banda tiña a certeza de que era necesario cambiar as cousas. Como magistrado vin injustizas que unha sentenza non podía remediar. Dixen estes días, non me canso de dicilo. Os xuíces, cando aplicamos as leis, non nos queda máis remedio que aplicalas. Podemos intentar retorcelas, como así fixemos en algunha ocasión. Intentamos levar a instancias internacionais determinadas injustizas que nos parecían insoportables. Non estábamos dispostos a botar a xente das casas, non estábamos dispostos a que as seguisen facendo as normas aos bancos para loitar a favor deles e en contra das maiorías sociais, e fomos ás instancias internacionais para intentar que non botasen a xente fora e conseguimos arrombar con parte do sistema hipotecario, pero non podíamos facer todo ali. Por qué? Porque as leis estaban feitas a medida de que non se presentaban ás eleccións por uns monicreques que eran os que sí que se presentaban ás eleccións para gobernar para esas minorías en contra das maiorías sociais, e iso era injusto. Expresaba ben Castelao cando decía naquela conversa en cousas entre o Labrego e o cacique, decía o Labrego, vostede teralle moito dereito, pero eu teñolle razón. E iso que nos non podemos aturar. Saber que a maioría social ten razón mentras eles nos negan o dereito. Por iso era necesario dar un paso adiante e comprometerse máis. Dar un paso adiante á política, vendo que había leis inxustas e vendo tamén
como a Xunta aproveitaba en beneficio propio unha administración que debía de valer para os intereses xerais. Algúns podemos ver no noso propio traballo, cos nosos propios ollos, como se denegaba aos dependientes a axuda que tiñan dereito única e exclusivamente para cadrar as contas, para despois poderse relevar o aplauso nos Consellos de Europa, nos acordos da Unión Europea, e nos Consellos de Administración. Aí sí era onde se buscaban os aplausos, a costa de denegarlle axuda aos dependentes, para que mal vivisen na casa. Vin nos meus xulgados, nos xulgados onde traballei, como había veces nas que se colaba a xente nas listas, cando non tiñan dereito a iso, simplemente porque eran amigos dos que as facían. Podemos ver moitas e moitos como se adxudicaban obras de forma ilegal, como se adxudicaban simplemente para favorecer a determinadas empresas, e vistes todos na prensa. E iso era injusto. E como era injusto e non se podía mañar coa sentencia, había que vir a política para cambiálo. Pero isto non é un xesto heroico, isto non é un xesto quijotesco, non. Isto forma parte dun compromiso colectivo. Era fácil deixarse seducir por un proxecto como o de En Marea. Era fácil porque durante anos, como cidadán, igual que todas e todos vos, levábamos escoitando o movimento, o rebumbio da indignación que vos mesmos protagonizabades. Estar aquí en Ferrol non é indiferente. Unha cidade que foi referencia en todo o país de loita obreira, de loita polos dereitos das clases traballadoras e de loita polos dereitos de todos os cidadáns de Galicia, porque a nós tamén nos chegaba el Lugo os ecos do que facíades en Ferrol. Unha dignidade colectiva, non pensar solamente nun mesmo, pensar na colectividade, que é a única forma de avanzar socialmente, pensar nas maiorías, pensar en todo o mundo. Un movimento de indignación, un movimento de rabia, que non se conformou con salir á rúa, sino que sabía que de salir había que entrar, e había que entrar nas institucións, da indignación ao compromiso, de denunciar a propoñer, de dicir, sabemos que non as estades facendo, sabemos que non as estades xogando, a dicir, e agora non ides seguir máis, porque nos imos organizar e vos imos dar o merecido que é deixarvos fora nos vosos intereses a favor de que entre dunha vez aire limpo en defensa das maiorías sociais. Era fácil para calquera, como que estades aquí, comprometerse nun proxecto colectivo, do que levamos aprendido moito. A xenerosidade do mestre hasta o final. Perdonado o inciso, outro día me preguntaba nunha entrevista: a sombra de Beiras é alongada? Dixen, a luz de Beiras é alongada. A luz de Beiras é alongada, e Beiras foi un dos primeiros que alzou a voz para chamarnos a atención ao conxunto da cidadanía e decir, se a sociedade quere pular por uns dereitos, se a sociedade ten comunidade, ten unión, ten unidade popular, como non vai a ser a clase política capaz de poñerse de acordo? Ague foi un precedente a nivel do Estado español, fomos pioneiros en Galicia a nivel do Estado e un dos pioneiros a nivel de Europa en captar unha mensaxe, a mensaxe da unidade popular. Se era verdade que a mirante parte da sociedade tiñamos as mesmas necesidades básicas, as mesmas necesidades individuais e colectivas, como non iba a ser posible que as organizacións políticas que as representasen fosen quen de poñerse de acordo para ser eficaces en pro das maiorías sociais? Como non iba a ser posible que os principios básicos condensados nas marxes da dignidade, do pan, traballo e teito, pudesen cristalizar nun proxecto político? Que foi Ague, do que foi dignísimo representante o noso voceiro Antón Sánchez, ou o propio Xosé Manuel Beiras? Foi a primeira expresión de que era posible entenderse, de que era necesario entenderse, a xenerosidade de facer caer muros entre organizacións políticas, porque a xente que estaba na súa base non entendía de diferencias, porque sabíamos que éramos iguais no esencial, en sendo semellantes as feridas, como un irmão che falo, como non íbamos falar como irmãos e como non éramos a ser capaces de entendernos a nivel político. Ese foi o gran mérito de Ague como ensaio político, esa foi a gran mensaxe primeira de Beiras a luz que iluminou o proxecto de En Marea. Por iso era fácil construir despois En Marea como coalición, porque había ese precedente de entendemento, de xenerosidade. E como non iba a ser fácil tecer despois o proxecto político de En Marea?
Proxecto político de En Marea que veu precedido simultaneamente no tempo por ese mesmo discurso irradiado no ámbito cidadán, no ámbito de indignación colectiva expresada no máis próximo. De que vale falar de dereitos se despois non somos coherentes e consecuentes con aquilo no que queremos? De que vale falar na casa se non salimos á rúa e dicimos que xa está ben? E de que vale protestar se despois non damos pan? E o movemento ciudadanista en Galicia demostrou que era posible o entendemento de unidade popular no máis próximo. Demostrou que o compromiso teórico era posible facelo práctico. O ciudadanismo, os movementos, as mareas municipais conquistaron a dignidade, empezando por Ferrol, con Jorge Suárez capitaneando este gran barco que sodes toda a ciudadanía de Ferrol. E nos deu un exemplo. Nos deu un exemplo, compañeiro Jorge, amigo Jorge, de que este era o camiño, de que era posible gobernar de outra maneira, de que era posible non solamente enfadarse, sino construir. E está desconstruindo no día a día un exemplo que queremos que seña para toda Galicia, o comezado xa polas cidades do cambio. Un exemplo de dignidade, de honestidade, de que é posible facer as cousas de outro xeito. Por iso foi fácil construir o proxecto político de En Marea, pola xenerosidade de organizacións que renunciaron a unha pequena parte do que elas eran para construir un proxecto colectivo, pola suma que o movemento ciudadanista en máis de 100 mareas municipais foi capaz de poñer acordo para esta gran marea galega que estamos hoxe aquí constituídas e constituídos para servir os intereses das maiorías sociais, os vosos intereses. Como non iba a ser fácil implicarse e deixarse seducir por un proxecto así? En Marea, un proxecto que ten a doble pata de estar constituído gravitando sobre a idea dun proxecto nacional para Galicia e dun proxecto afincado na democracia e na xustiza social. Un proxecto nacional que concibe Galicia como un país, non como unha suma de concellos, como fixeron hasta ahora os desgobernos do Partido Popular que distinguían dúas clases, aqueles que eran dos amigos e aqueles que non eran dos amigos, deixando marxinados a quenes non eran dos amigos. E a cidade de Ferrol leva sufrido estes 16 meses por esa práctica sectaria que acabará o día 25 de setembro. Acabará non xa porque no goberno da Marea ocupará a Xunta, senón tamén porque gobernaremos para todos os concellos con independencia de que non votasen a Marea, que serán poucos, pero aqueles poucos tamén. Por qué? Porque para nós o país é a totalidade, é o conxunto da ciudadanía. Para nós o país é o pasado, é o presente, pero sobre todo o futuro, é a vontade de convivir. É unha historia que nos une, no caso de Ferrol e do todo o país, unha historia de loita, unha historia de dignidade, unha historia de non deixarse vencer por nada. É o exemplo vivo dos irmandiños, da loita agraria, da loita estatutaria, da loita do naval, da loita pola dignidade obreira, da loita do nunca máis, do 15M, da loita da conquista democrática das institucións como a que protagonizastes aquí hai nada. É historia e é cultura que molderamos tamén a nosa forma de facer, de pensar e de estar no mundo. E é lingua, claro que é lingua. Lingua que algúns queren prohibir, que algúns teñen prohibida de feito. Dixo no outro día no debate, e non houbo resposta máis que o silencio. Hoxe en día en Galicia está prohibido explicar as matemáticas en galego, e iso vai acabar o día 25 de setembro. Restauraremos as liberdades básicas, entre elas tamén a dignidade da nosa lingua. Pero un proxecto nacional, sobre todo, é un proxecto de convivencia. Cando convivimos en calquera ámbito, seña no ámbito da nosa casa, nun ámbito asociativo, nun ámbito organizativo, nos preocupamos ca xente que temos dentro da casa, dentro da nosa organización, porque nos interesa, porque nada nos é alleo da xente que está preto nosa. Por iso, para nós, o país é o proxecto de convivencia, e o proxecto de solidaridade, e o proxecto de non deixar a ninguén atrás. Por iso, o proxecto da Marea é democracia e xustiza social. E é democracia participativa. Votar cada 4 anos, sí, pero é moito máis. É transparencia institucional como a que levamos practicando nos concellos onde gobernamos. Por iso pedimos outro día tamén, sin escoitar ningún eco no debate, unha lei galega de lobbies, porque temos dereito a saber que organizacións, que empresas, que sociedades opacas
pretenden facer as nosas leis e gobernar en contra das maiorías sociais, porque así entenderemos moito máis casos como o do conselleiro Carlos del Álamo, que de ser conselleiro de Medio Ambiente pasou ao Consello de Administración de ENCE. Temos dereito a saber que legislaron en contra nosa para despois estar nas empresas privadas. Temos dereito a sabelo, polo menos. Democracia, transparencia e xustiza social. Xustiza social como a practicada aquí polo Concello de Ferrol desde o momento en que chegastes ao goberno. Un goberno que se plantou e que plantou desde o primeiro momento cara ao resto de poderes públicos e ao resto de entidades mercantís para defender os intereses das maiorías sociais e que simplificou na xestión da crise da auga que houbo nada máis chegar ao goberno, da que a Xunta pretendeu xa facer a partir de aí a peor das políticas turbias, non solamente da auga, senón da xestión política e da xestión empresarial. E o goberno de Ferrol en Común demostrou que era posible facer a política de outra forma, a favor das maiorías e en contra dos intereses das empresas que estaban detrás. A remunicipalización de servicios, sí, a remunicipalización de servicios é xustiza social. Explicámoslo varias veces. O mantra da dereita, hai que privatizar porque o Estado é o peor xestor. Tamén o clavamos outro día, pero tampouco escuitamos resposta. O Estado é o peor xestor, pero fala claro, fala claro. Vamos a traducir que significa que o Estado é o peor xestor. A Xunta é a peor xestora, Feijóo é o peor xestor, por eso hai que privatizar, dío. E se non sabes, deixa que xa arreglamos nós. Pero non, quixeron privatizar porque así obtiñan negocio as empresas dos seus amigos, as que despois eles teñen vocación de ocupar mediante os consellos de administración. Cada vez que se privatiza un servicio, o servicio non é gratis, hai que seguilo pagando e o sabedes ben os que xestionades os concellos. Se antes teñamos 100 millóns de euros, poñamos por caso para xestionar a sanidade, agora eses 100 millóns de euros van para as empresas que xestionan a sanidade. E por que se caracterizan as empresas? Por necesidade de obter lucro empresarial. 35% de beneficio empresarial, concretamente. De media. Bien. O sea que antes teníamos 100 millóns de euros e ahora nos quitan 35 as empresas. E temos que facer o mesmo servicio con 65 millóns de euros. A costa de quen salen eses 35 millóns cos que se queda a empresa? A costa de dúas cousas. Primeiro, de ofrecer un servicio de máis baixa calidade, como pode ser o caso dos caterings dos comedores privatizados, que xa vimos o espectáculo que deron o ano pasado, incluso con comida en mal estado para os nosos nenos e nenas. Ou precarizando as condicións laborais dos traballadores e traballadoras que prestan o servicio público, como é o caso, por exemplo, dos parques de bombeiros privatizados, no que os bombeiros e bombeiras do servicio privatizado, correndo o mesmo risco para as súas vidas, cobran a mitade que a xente que está dentro do servicio público. E por qué? Porque hai unha empresa que ten que gañar diñeiro a costa de algún servicio que é esencial. Por lo tanto, fin dos mitos da privatización como boa xestión. A privatización é mala xestión. E unha terceira cuestión a raíz da privatización. Casi o 90% dos casos de corrupción abertos neste país e causas xudiciais abertas neste país son derivadas de procesos de privatización e de adxudicación de servicios privatizados. Co cal, unha vez que remunicipalicemos ou recuperemos para o público a sanidade, desatascaremos os xulgados do país. Que máis queredes? Que máis queredes? Ocúpome de algunhas cousas máis do que significa para a nosa xustiza social no caso concreto. A ignominia de que se dixese outro día, de que dixese o candidato do Partido Popular que antes del non había barcos. Había barcos e había narcos. Claro que os había. E había narcos en barcos. Pobre candidato que hoxe están cambados dando un mitin. Ala cada quen co seu pasado, co seu presente e co futuro que xa lle deparou Antón a partir do día 25. O noso programa de xustiza social abarca o todo. Quere abarcar a xustiza social como xustiza redistributiva, como igualdade de oportunidades. Nós non cremos nos privilexios. E expresámoslo dunha forma moi sinxela nun vídeo que temos por aí circulando con 3 vasiños de auga, un cheo, outro mediado e outro case baleiro.
Todo o mundo ten a mesma sede, todo o mundo ten a mesma necesidade de auga, e, sin embargo, algúns teñen moita auga e outros non teñen nada. Para a nosa xustiza social non é privilexiar a ninguén, é darlle a todo o mundo a auga que necesita para poder saciar a sede. O noso programa en materia de xustiza social é a reivindicación dunha renda básica de cidadanía, unha modificación do RISGA para poder reforzar tanto os itinerarios de inclusión social como de carácter laboral. Por iso tamén, como temos un compromiso decidido ca xustiza social, a nosa primeira medida cando cheguemos e nos sentemos no Consello de Goberno da Xunta a partir do día 25 será aprobar un decreto de garantías sociais mínimas. Un decreto de garantías sociais mínimas que garanta 3 aspectos concretos. En primeiro lugar, que garanta o dereito a unha vivenda digna para acabar cos 39 desafiuzamentos ao mes que se siguen producindo en Galicia a día de hoxe, porque pensamos que todo o mundo ten dereito a un teito, e ainda que os bancos lles quiten as casas á xente, nosotros conseguiremos outras casas para que a xente teña casa. $600.000 persoas en risco de pobreza, non o dicimos nós, o din datos oficiais estadísticos. O decreto de garantías sociais mínimas quere garantir que todo o mundo teña dereito a levar o pan á boca todos os días do mes. Traballe ou non traballe, porque as necesidades son as mesmas, ainda que non se traballe. E asegurar tamén o fin da pobreza enerxética. Imos cara ao inverno e a xente pasa frío. E cada día se está cortando a xente electricidade porque non pode pagala, non porque non queira, sino porque non poden. É a nosa obrigación garantizar que todo o mundo ten o mínimo para poder sobrevivir. Eses son os nosos compromisos básicos en xustiza social. E se temos que sacar outras partidas, sacarémolas, pero eso será a nosa primeira prioridade. E tamén, dirémolo claro, establecendo unha política fiscal que vaya a buscar a riqueza lá onde exista. E onde haxa manifestacións de riqueza iremos a buscala, e alá nas rentas máis altas que hasta ahora non están gravadas porque foron absolutamente privilexiadas polo Partido Popular, ali iremos a meter a caixa, porque é onde están os cartos. E aseguradas as 3 condicións, o resto. E o resto para nós é vertebrar completamente o país a nivel infraestructural, a nivel estructural e a nivel de servicios e de sectores productivos. Por iso estes días viñemos aquí a presentar a Ferrol no seu programa industrial tamén, e o repetimos, reiteramos o noso compromiso aquí agora mesmo. En primeiro lugar con Navantia, para deixar de xogar cas ilusións e ca esperanza da xente, como non se debe de facer nin en campaña electoral nin fora dela. E por iso entendemos que a única política sensata con relación a Navantia por parte dun goberno galego é intentar negociar, entrar no Consello de Administración para poder intervir tamén na súa política industrial, na súa política comercial, da que hasta ahora está exento completamente o goberno galego, que se dedica únicamente a facer anuncios electorais. Queremos viabilizar a vida de Navantia en Fene e en Ferrol. Esta mañá nos reunimos tamén co Comité de Empresa da Alcoa, tanto na Coruña como cos compañeros da Mariña de Lugo, para trasladarlles o noso compromiso cos postos de traballo e ca necesidade e ca exixencia de que o Goberno do Estado saque xa a subasta para poder viabilizar a empresa o ano que ven. Estamos tamén comprometidos, e así o dixemos, ca derogación firme e desde o primeiro momento en que podamos facelo como Goberno galego para plantarnos ante quen ten as competencias de derogar as 2 reformas laborais que tanto sufrimento teñen causado a clase traballadora, como se non tuviésemos dereitos e solamente tuviésemos máis de obra esclavista do século XIX. Abonda xa diso e dixemos do primeiro momento o noso compromiso pleno para acabar con iso. Queremos a participación plena da Xunta en todas as empresas públicas con presencia significativa no noso país, non solamente de Navantia, para poder intervir nas súas decisións de carácter económico en clave estratégica para o noso país e coordinar perfectamente a política industrial do conxunto da sociedade galega. Queremos un tren de cercanías para vertebrar perfectamente as áreas urbanas, as áreas interurbanas e as áreas metropolitanas, e queremos poder adaptar o ferrocarril para poder darlle salida aos produtos que se producen nas industrias pesadas en Ferrol e que agora todavía non podemos conseguirlo. Queremos unha compañía galega ferroviaria e iso para nós é compromiso social e autogoberno. E iso para nós é o compromiso decidido de gobernar para as maiorías. Sabemos que non nos lo van poñer fácil, pero quen dixo que fose fácil? Quen dixo que fose fácil? Mais fácil é
comparecer nunha pantalla de plasma e non dar a cara polo país. E nós non somos así, nós somos xente do común, por iso damos a cara. Por iso estamos aquí hoxe e nos seguiremos sometendo ao vosso parecer, nos seguiremos sometendo ao voso xuízo, nos seguiremos sometendo a vos, nos seguiremos sometendo aos vosos dictados, aos vosos mandados e aos vosos soños, porque agora e sempre, para nós, o pobo é que máis ordena. Hai Marea!